naceu o espantallo amigo. Para coidar de cada figo, naceu o espantallo amigo. O tío Ramón de Reborneda. Esta é a historia dun veliño que se chama o tío Ramón de Reborneda, que ten unha figueira, un veliño bastante pobre, e entón os merlos venenlle comer os figos, que é prácticamente o único que ten, non? Entón a historia é que o espantallo, o que quere facerse amigo de todo o mundo, tamén dos propios merlos, que en teoría terían que ser os seus inimigos máis directos, e entón, basicamente o que conta é as peripecias do que sucede nesa eira, nese espacio único, onde circula un can, un grilo, un gato, distintos personaxes que son propios do que é o rural e son propios do que é unha eira do rural, non? O Espantallo Amigo é unha adaptación teatral dos Quinquilláns a partir da novela de Xosé Neira Vilas. Para min, desde sempre que a lin xa de pequeniña, pois é unha metáfora da amizade, do entregarse aos demais absolutamente, sen condicións, e do valor do amor absoluto, non? Estaba así, enriba túa, poñéndote como un pingo. E nós, os merliños, alá vimos como te estaba mollando. O xogo, o divertimento, pero tamén o valor profundo de levarse ben nunha aldea, non? De convivir, non? E fomos empurrando. Escoita, quero dar todo o que teño, todo o que son, a eses nenos que traballan no herbario. Hai que vir ver o Espantallo Amigo porque é unha peza necesaria, é un clásico e esa experiencia hai que aproveitala. Mentres haxa amigos, para que queixarse, Para que queixarse?